A Ruta das Tapas do Carballiño chega os próximos 3 venres a súa edición de verán en 6 locais. A segunda edición da Xuntanza de Clásicos do Irixo prepara unha xornada con 2 rutas e máis sorpresas. A organización da Mostra de Teatro de Ribadavia presenta o programa da súa edición Espello número 40. 3 mozos da Ómix de Ribadavia participan nun programa en Portugal relacionado coa saúde mental. Ola a todos, moi boa noite, como están? Comezamos hoxe falando da Ruta das Tapas do Carballiño. Mañá venres comeza a edición de verán e estará en marcha os vindeiros 2 venres máis. Hoxe contámoslles un pouco máis do que teñen preparado. A Ruta das Tapas en edición de verán chega ao Carballiño. Como nas últimas edicións desta tempada, participan 6 establecementos hostaleiros que preparan os seus mellores pratos este venres, o día 14 e o día 21 de xuño. Os premios recordamos que será unha visita con maridaxe en Pazo Tizón e en Estrella Galicia. Para o gañador, en 9 amigos máis. Pobarelo porá a disposición unha estancia en hotel. Dende o Pazo Tizón e Estrella Galicia un ano máis amosaron todo o seu apoio como patrocinadores deste evento e tamén de Estilerías Miño. Animan así a todos a desfrutar desta ruta, ofrecendo magníficos premios. É a última edición, porque, como ben sabes, empezamos en inverno, despois xa fixemos empezamos en outono, fixemos a de inverno, a de primavera e a hora definitiva de verán. Bueno, pois animar a todos os veciños e veciñas e aqueles que nos visiten, visitar estes locales que verdadeiramente pois fan manjar da tapa do pincho que fan. Hai eses 3 premios importantes por parte de Pazo Tizón, Pobarelo e Estrella Galicia, as cuales quero agradecer, como así tamén a enorme participación do CCA, neste caso Noelia sempre está aí, o propio CCA connosco. Bueno, pois si dicir que unha última hora hai un dos locais que non poden participar por motivos de saúde, como é Viños e Tapas a Praza, pero bueno, recordar que todos aqueles que vayan aos outros locales sellen esa papeleta en cada local e van a optar a eses premios, que van a ser o de Estrela Galicia e o de Pazo Tizón é unha visita á adega con maridaxe, en este caso Pazo Tizón. Estrella Galicia é unha visita ao Museo de Estrella Galicia na Coruña, e un maridaxe tamén para 9 máis 1, o sea, un é o que gana e invita a 9 que les considera oportunos. E o de Pobarelo, pois tamén un hotel na zona das Rías Baixas e tamén pois unha degustación do seu vermú, que como ben sabemos é unha empresa daqui local moi importante porque tamén genera moitos postos de traballo, creo que andan sobre 40-50 postos de traballo, entón que menos que potenciar os nosos produtos. Carballiño vemos o que está medrando, que está, bueno, que levamos boa línea, non? Pero non nos podemos conformar nin en nada. Espero que na próxima edición, se a chegamos a facer, que daqui a pois da Ruta das Tapas, pois sean moitos máis locales os participantes, porque creo que por o ben deles é importante. En este caso, este sábado teremos a segunda edición da Xuntanza de Coches Clásicos do Irixo. Este ano cun récord de participación e con moitas sorpresas. A segunda edición da Xuntanza de Coches Clásicos do Irixo celebrarase o sábado 8 de xuño. A participación inclúe un almorzo, 2 rutas, sesión vermú, xantar, recordatorio e pegatina identificativa do vehículo. Ao remate, a partir das 7 da tarde, haberá un dúo musical, bar aberto para os participantes e exposición de vehículos. Pois temos 115 participantes, 250 personas, nada, estamos moi contentos da gran aceptación que tuvo esta segunda edición. Sería de 9 a 10 as verificacións, co desayuno na Casa Sergio, ás 10:45 pois un pequeno briefing e a foto oficial, ás 11 saliremos á ruta,
Estaremos chegando sobre as 12:30 para a sesión Vermú, que se fai na Carballera do Campo, e despois haberá outra ruta, acabaremos sobre as 2:15 na Pena da Sela para o xantar. Haberá tamén entrega de premios, e despois temos un dúo, culminará sobre as 7:30, 8 da tarde. Será unha xornada completa de desfrute para os amantes do mundo do motor clásico, onde ademais haberá agasallos para os participantes. Tamén entregarán 5 premios ao coche máis antigo, ao que vende máis lonxe, ao mellor restaurado, á participación máis chamativa e ao gañador do reto, que será contabilizar cruceiros e fontes do Irixo. Pois a verdad foi, somos un grupo de amigos todos, que nos gustan os coches, tanto sea rallies, clásicos, motos, todo que teña que ver con motor gustanos. Xuntámonos e dixemos, vamos a facer algo no Irixo, algo diferente, algo que nunca houbera. Ocorriusenos xa que temos ese gusto polos coches, de facer algo para que a xente veña ao Irixo, disfrute do pueblo e tamén, sobre todo, no tema de economía local, que bares, restaurantes e todo, que teñan afluencia ese día, basicamente. Pois, basicamente, o reto que temos para facer é contar o que son durante toda a ruta, durante a primeira e a segunda ruta, é contar as fontes e os cruceiros. E vamos poñer unha complicación para que a xente este un poquinho máis activa. Dicirnos o nombre e o lugar do pueblo onde se encontran esas fontes e eses cruceiros. Sí, a verdad que foi unha idea que se nos ocurriu xa a principios de ano organizando todo, e dixemos, vamos facer algo que nadie fai. Compramos un coche, puxémolo a sorteo en rifas a 3 euros, e a verdad que tuvemos unha suerte da leche, que se acabaron as rifas esta semana, e está todo vendido xa. Estamos xa facendo a conta atrás para que dé comezo a Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia, que será no vindeiro mes de xullo. Así, hoxe coñecemos un pouco máis da súa programación nesta edición tan especial, a edición número 40 e ademais chamada Edición Espello. A Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia celebra este ano a súa 40 edición. Aposta así pola idea do espello para revisar, fortalecer e seguir innovando. A programación inclúe novos nomes da estea internacional que nunca estiveron en Galicia, estreas e reafirmando o apoio a aquelas voces que emerxeron do noso panorama escénico da man do festival, tamén co recoñecemento do público da MIT, como pode ser a dobremente premiada en 2017 e 2020 Nova Galega de Danza. Perfecto, por a miña banda, Cun cartaz que eu creo que é bastante ilustrativo coa identidade do festival. Eu creo que reflicte moi ben o que queremos ser, o que quere ser a MIT. A MIT é un sólido compromiso co teatro galego, pero tamén é un lugar de cruzamentos, é un lugar de oportunidades para coñecer aquí a creación escénica internacional máis punteira de todo o panorama profesional. Tamén as estreas de compañías do resto do Estado e as coproducións galegas. Aquí temos 3 cartéis, entre os 3 conforman a palabra MIT. Aquí está Patricia de Lorenzo, unha importante e destacada actriz, quizáis a máis valiosa actriz do teatro galego contemporáneo da compañía Chévere. Temos no centro unha imaxe do colectivo de teatro danza La Macana, e o terceiro cartaz que conforma este tríptico é unha coproducción da MIT coa extinta compañía Voadora, pero non extinta directora, senón todo o contrario, puxante directora, con grande proxección internacional tamén, e que fomos acompañando durante todos estes anos Marta Pazos. É unha fusión de imaxes que están depositadas en museos europeos con fotografías de Rosiña Rojo, que é unha sorte poder contar tamén con ela, fotógrafo oficial do festival, e que ao longo destes últimos anos foi rexistrando momentos inesquecibles que forman parte da nosa memoria de todo o que fomos realizando. A danza e a fusión con outras linguaxes artísticas, a creación híbrida, sempre foron un sinal de identidade da MIT.
Nesta edición tamén grazas á presenza de artistas como Nuria Sotelo e Clara Ferrao, Alberto Velasco ou a brasileira Alice Ripoll. Tamén hai unha clara aposta pola dramaturxia actual do resto do Estado. Outra compañía referente na dramaturxia actual é El Pont Flotant, que chega por primeira vez a MIT. Ademais do Castelo, a mostra reforza nesta edición os espectáculos de rúa e terá 2 sesións golfas con 2 propostas arredor do karaoke, nun lugar ideal, o Club Artístico. A venda de entradas comeza cos abonos para todos os espectáculos do Castelo. Cada abono terá un prezo de 69 € e poderá adquirirse na oficina da MIT, na Praza Maior de Ribadavia e a través da web de ataquilla.com. A primeira actividade escénica que imos ter en Ribadavia vai ser o recibimento do colectivo Desgarradura nas Residencias Paraíso, que é tamén un colectivo co que vimos colaborando durante todos estes anos. O ano pasado estivo aquí Brigitte Vasallo, en Residencia Artística na Igrexa da Madalena, e de Ribadavia pois, chegou a Nova York co seu espectáculo Queixa, e que se xestou aquí, grazas ao apoio da MIT, o apoio humano e o apoio da infraestructura da Igrexa da Madalena e o apoio técnico. Este ano temos este colectivo Desgarradura que nos van a presentar despois do proceso de residencia tamén no marco da MIT os resultados do seu traballo artístico de Miracle Worker. Eso será pois o 19 e 20 de xullo, os primeiros días, e o último día, o día 27, como clausura, vai ser o espectáculo máis relevante da temporada teatral galega, que é coprodución da MIT, do Centro Dramático Nacional e do colectivo Butaca Cero, coa dramaturga Esther Carrodeguas, Iribarne, é unha sátira política alrededor da biografía de Manuel Fraga Iribarne, pero sobre todo é un espectáculo que nos fala da Galicia contemporánea e que nos permitirá coñecer a nosa memoria máis recente, a memoria da transición. E seguimos falando de iniciativas, neste caso tamén de Ribadavia, da Omix, da Oficina para a Xuventude. Así, 3 mozos de Ribadavia estiveron fai uns días en Portugal, nunhas xornadas dedicadas á saúde mental entre a xuventude. A Omix de Ribadavia recibe a 3 persoas do seu equipo que participaron nun programa dentro do proxecto Erasmus+. Estiveron durante unha semana en Ferreira do Alentexo, en Portugal, nun curso sobre ferramentas relacionadas coa saúde mental e como traballar esa problemática coa mocidade. Estes programas de formación internacional son unha moi boa oportunidade para aprender técnicas e convivencia noutros países que tamén participan. A nivel local informamos e dinamizamos actividades para a mocidade, pero a nivel internacional tamén temos bastante contido. Esta mesma semana, este domingo pasado, acaban de chegar, despois de estar durante unha semana de estadía, 3 persoas de Ribadavia que formaron parte dun curso de formación internacional do programa Erasmus+, que é un programa co que facemos moitas actividades, tanto a nivel de iniciativa propia como en partenariado, en parcería con outros socios europeos. E dentro desta actividade en concreto, que foi en Ferreira do Alentexo, en Portugal, estas 3 persoas mozas tiveron a oportunidade de aprender ferramentas relacionadas coa saúde mental e como traballar esa problemática coa mocidade, non? Entón, ferramentas que para persoas que traballen con este target, con este tipo de persoas ou entidades, colectivos e demais podan desenvolver actividades relacionadas con esta temática e usar esas ferramentas para tratar de solucionar esas problemáticas. A Omix é unha ferramenta destinada a xente moza onde estar ao día de programas para eles, tanto municipais, autonómicos como actividades a nivel europeo. Ademais, entre as súas tarefas tamén organizan actividades dinamizadoras, culturais e artísticas neste municipio. A Oficina Municipal de Información Juvenil é unha oficina pertencente ao Concello de Ribadavia. E o que facemos aquí é, por un lado, informar. Ten un apartado que nesta mesma oficina onde informamos e asesoramos a xente moza os diferentes programas
sobre os diferentes programas que hai tanto en Ribadavia como a nivel de toda a comunidade autónoma, incluso oportunidades a nivel nacional e europeo para a xuventude. E despois ten outro apartado que é o de dinamización da actividade de juvenis, que digamos cociñamos ou creamos neste espazo, que é o espazo SOBE, un centro de información juvenil de Ribadavia, e no que colaboran diferentes voluntarias e voluntarios europeos como os que estuveron antes conversando con vos, de diferentes países, e xunto con nós, xunto comigo, que son o supervisor das actividades dese voluntariado europeo, creamos diferentes actividades de diferentes ámbitos para o disfrute da mocidade de Ribadavia do Ribeiro, actividades que son artísticas, tecnolóxicas, todo tipo de iniciativas. E hoxe en día 6 de xuño é o Día Mundial das Persoas Transplantadas. O obxectivo desta xornada é promover a cultura da doazón de órganos e dar unha oportunidade de vida aos pacientes que agardan a oportunidade. Moitos destes pacientes son crónicos ou terminais e as doazóns e os trasplantes son a súa última alternativa de vida. Hoxe en día, os trasplantes convertéronse nunha práctica médica extendida con múltiples beneficios para pacientes que de outro xeito non terían unha segunda oportunidade. Procedementos como os trasplantes de ril, fígado, corazón e pulmón son comuns hoxe en día e salvaron moitas vidas. A ciencia avanzou a pasos axigantados neste campo, mellorando as técnicas cirúrxicas e os tratamentos posoperatorios, o que aumentou as tasas de éxito e mellorou significativamente a calidade de vida dos pacientes transplantados. En canto á previsión meteorolóxica, para mañá venres seguiremos con calor, pero tenemos chegada de treboadas, sobre todo pola tarde. No Carballiño teremos 13 graus de mínima e 32 de máxima. Tamén esperamos treboadas en Ribadavia, 13 graus de mínima e 35 de máxima. Isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa páxina web www.guadalnovas.com ou, se o prefiren, a través da nosa páxina de Facebook. Recordamos que a farmacia de garda para os vindeiros días será de Ignacio Estela Fontaíñas, na rúa Rosalía de Castro, número 20. Nos volvemos de novo mañá venres con máis información. Pasen moi boa noite. A Ruta das Tapas do Carballiño chega os próximos 3 venres a súa edición de verán en 6 locais. A segunda edición da Xuntanza de Clásicos do Irixo prepara unha xornada con 2 rutas e máis sorpresas. A organización da Mostra de Teatro de Ribadavia presenta o programa da súa edición Espello número 40. 3 mozos da Ómix de Ribadavia participan nun programa en Portugal relacionado coa saúde mental.